Seguimos en Rianxo para dar a coñecer unha nova ruta de sendeirismo, a subida ao Pico Muralla, que esta mañá foi estreada oficialmente. Rianxo conta cunha nova ruta de sendeirismo homologada pola Federación Galega de Montañismo. Trátase da ruta a subida ao Monte Muralla que se estende dende a Ermida ata o Pico Muralla e discorre fundamentalmente por unha paisaxe montañosa con diversos enclaves naturais de gran beleza paisaxística e os restos etnográficos que definen os costumes do lugar. A ruta, que foi estreada esta mañá polo alcalde Adolfo Muiños, a concelleira de Medio Ambiente Adelina Cés e o técnico de Arousa Norte, entidade que xunto á Xunta de Galicia, colaborou na restauración dos sendeiros. A particularidade desta ruta é que nos leva por un sendeiro que seguramente sexa bastante tamén descoñecido, a unha das zonas que chamamos o Pozo Bastón, na parte alta do río Té, complementaría de algún xeito co sendeiro que xa temos aberto nas ambas as beiras do río Té, e nos leva hasta o pico máis alto do concello de Rianxo, que é o pico da Muralla, na parroquia do Araño, na que se domina pois prácticamente toda a ría, toda a zona de Compostela, onde a xente incluso acude a ver os lumes do Apóstolo, non? Para darnos un pouco a idea da gran visual e panorámica que ten. É un dos grandes atractivos desta ruta, é unha ruta que ten un tramo bastante asequible e máis exixente o último tramo que leva ao Pico Muralla, pero que se realiza tamén perfectamente a pé. Segundo explicou o rexedor rianxeiro, é unha ruta de gran beleza que transcorre por fermosas paraxes, entre elas os muíños do Cubo e a piscina natural do Pozo Bastón. Disfrutala, xa digo, agora ven o outono, tamén o momento onde as árbores se van tinxir dese castaño, estamos falando dunha zona de bosque de ribeira importante, sobre todo no tramo inicial que nos leva a Pozo Bastón, e vai ser desde logo un complemento que xa digo, vai permitir prácticamente con unha pequena actuación que en algún momento realizaremos, unir prácticamente o río Té desde o seu esteiro no mar até chegar pois Té arriba e polo sendeiro existente, empatar prácticamente con esta e percorrer todo o circuito hasta o Pico Muralla a la. O alcalde explicou que a ruta ven a sumarse a outras rutas habilitadas en este municipio coa intención de poder ser utilizada ao longo do ano.